el show, todo el mundo quiere gritar. Vámonos. Señoras e señores, que tal? Como estades? Benvidos a un show with 7. Ai, mira que bonito fondo, Que pasa ca nova identidade corporativa do Xogo? Mira que chula, tío, que bonito, que chulo o vídeo de presentación. Veña, non me digades que non, está guapísimo, De estrella estamos esta fin de semana na Televisión de Galicia, nos deportivos da Televisión de Galicia. E de estrella tamén no Xogo, e hoxe temos a árbitra internacional, a Ourensá, que, bueno, podemos decir, agora comentaremos con ela, pero podemos decir que ten nome de árbitra, sí, porque normalmente os árbitros teñen nomes así pouco comuns. E Zulema non é un nome moi común, entón ten nome de árbitra. Os apelidos non, que é como o meu, González. Entón, González é como, bueno, pois eso. Pero Zulema González sí que é nome de árbitra. Con todos vostedes, señoras e señores, a única, grande, inimitable, Zulema González. Que tal, Zulema? Como estás? Hola, boas noites. Como estás? Pois moi ben. Sí, digo eu que tes nome de árbitra, non? O sea... Nome raro. Sí, o sea, non quería decirlo así porque, a ver, raro tampouco é, quero dicir, o meu é moi común, Fran, pero o teu non é moi habitual, Zulema, non? Cantas coñeces, Zulemas? A poucas. A poucas, non? Eu creo que 3 ou 4 e ao longo da vida. En serio? Eu creo que eres a única que coñezo, Zulema. Sí, aunque de que normalmente os árbitros é máis os apelidos raros, non? É un pouco máis así, Vicandi Garrido, sabes? Non sei. O sea, Sí. esas cousas, Mateu Laoz, que dis ti? Bueno, pois, por nada, pois non sei onde os sacades, digo en serio, non sei onde os sacades, porque sempre é un pouco raro o dos apelidos. Bueno, que tal estás? Moi ben. Sí? Estás ben? Chegada a casa, despois de ir a ver o Celta. Fuche ver o Celta? Claro. Ver o Celta. Isto é unha cousa que non sabe moita xente, pero os árbitros podedes entrar e sair nos campos. O sea, por ser árbitro, podedes ir aos partidos, máis ou menos, non? Como é a historia? Bueno, máis ou menos. Despois de que tes que pedir a entrada, entrar nunha lista, que te concedan a entrada. Pero, sí. Joder, tía, pero eu chamo ao Celta e digolle, quero ir ver o Celta, ponme na lista e dime, si, home, si. Non me deixan pasar. Entendes? Vos sí, hai un cupo, non? Hai un cupo para os árbitros. Sí. Bueno, e que tal? Como biches o Celta, xa que fuches velo? Bueno, mala sorte a xogada do Sevilla, pero bueno, eles fixeron o que fixeron. Sí, non? Eles a quen te refires? Ao Celta ou ao Sevilla? O xoga a todos, en geral. A todos, os 22 máis suplentes. Sen dúbida, o mellor foi o árbitro, así que... O a mellor foi o árbitro, mira, da tipa toda, que pon aí Jorge Nieto. Hola, boas noites, que ademais é de Arzú este rapaz. Hola, boas noites, que lle parece a Zulema que lle chamen polo nome dentro dun campo. A min pareceme que lle saca a autoridade. Claro, é que o afío dos nomes, bueno, aí vai o móvil. Fallo técnico, error do directo. Empezamos ben. Bueno, a xente non sabe que antes tivemos problemas técnicos cos cascos de Zulema, porque se escoitaba un pouco daquela maneira, e casi non entra a rapaza. Xa diré, mira, ten outro par de cascos aí tamén que estivemos probando. Bueno, que digo eu, que preguntaba aí Jorge Nieto, que che parece que te chamen polo nome? É curioso, non? Porque a maioría dos árbitros sí que os coñecemos, polo menos os de primeira división, de segunda, tamén algúns de segunda B, sí que os coñecemos polos apelidos, máis que polo nome. Sí, pues eu casi o prefiro, porque normalmente en todo partido de fútbol, sobre todo cando é masculino, hai un Adri. Claro. Cando hai Adri e Adri no campo, é imposible. O sea, parece que te están chamando durante todo o tempo. Cando din Fulema, normalmente non hai ninguna máis. Entón, nesse sentido, é máis fácil. É máis doado atender a que son eu. Sí, é verdad. Zulema, bueno, debe ir por min. Teño a impresión de que vai por min. Joa, pois que guai, porque o dos nomes, o que dicía eu, era super curioso, estou mirando antes aquí listas, digocho en serio, o sea, listas dos árbitros, é increíble o dos nomes. Eu non sei por que pasa, é super curioso, O sea, que eu que sei, del Cerro Grande, de Burgos Bengoechea, Iglesias Villanueva, o galego. Bueno, sen dúbida, Velasco Carballo, Vicandi Garrido, o sea, o dos apelidos é
super curiosa. Eses son máis ou menos actuais, pero despois tiñamos a como era? Barón Aceitón ou Melón Aceitón tamén, así había, non era así, como era? Ou Japón Barón Sevilla, Aceitón. Japón en Sevilla tamén, sí. O sea, Sí, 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 sí. é unha pasada dos nomes dos árbitros, sí. Dá para historias bastante curiosas. Non sei se hai algunha pregunta máis. Non, é de antes. Vale, bueno, eso, que ide poñendo por aí as preguntas que queirades facerlle a Zulema González, árbitra galega internacional, que arbitra na terceira e na primeira división da Liga Iberdrola. Bueno, que tal na primeira da Liga Iberdrola? A ver, contanos. Pues a verdade, moi contenta. Vaise notando a profesionalización da Liga. Os equipos melloraron moitísimo a nivel de xogo, a nivel de todo o que está do redor, porque cando se creou foi como un boom de repente, pero claro, tan de repente foi que os primeiros partidos faltaban moitas cousas. Chegamos os partidos, faltaban ordenadores, por exemplo, para facer un acta. Cousas simples, esquecíanse de metelas. Pero non, por sorte, a día de hoxe mellorou moitísimo. A nivel arbitral exíxenos moitísimo, porque veñen as compañeiras pisando moi forte, ou estás á altura, ou mañá xa non estás. Isto foi no ano 2017, non? Que foi cando ti subes á primeira división, creo que é tamén o ano no que se oficializa que vai ser todo árbitros mulleres, non? Non foi tamén no 17? Sí, E aí o mesmo ano. Claro, aí entrastes un porrón delas. De Galicia, cantas entrastes ese ano? Ti só? No, o primeiro ano entramos 3. Ajá. Elena, a miña compañeira de terceira división, xa entrou no mesmo tempo, entrou tamén outra compañeira, e, bueno, logo, ano seguinte, pois, ainda entrou máis Eugenia, que acaba de subir a terceira galega tamén entrou despois. E, bueno, ahora, por así dicilo, somos das que máis somos dentro de España. A arbitraxe galega, o sea, que o nivel de arbitraxe galega entonces é bo, a pesar de que nós, os xornalistas, moitas veces sexamos malísimos, o peor do mundo mundial cos árbitros, así te coa cabeza. Teño que tirar para casa, sen dúbida, penso que os árbitros galegos somos os mellores. Sí, pero a ver, sí, no, a nivel é moi alta, porque non o sea, outras territoriales non teñen o mesmo número de árbitras en Iberdrola que a nós, e asistentes. Nós somos 7, parece que cando vai Galicia as probas físicas a Madrid, parece que temos que levar un autobús prácticamente, solo nós. E outras vai unha rapaza nun sitio, outra, pero non, nos vamos 7 nun grupo xa é distinto. Nos homes xa estamos pinchando un pouco máis últimamente, non? Xa non é... Tuvemos unha gran época, pero bueno. Pero acaba de subir Muñiz, ahora ven o auge, temos a Sánchez Rojo que acaba de ir ao Core, a formarse como para futuro árbitro internacional, así que ao final espero non ser dentro de pouco tempo a única árbitro internacional en Galicia, así que xa se pinta ben a cousa. Bueno, é o rollo internacional, a ver, o sea... Ti que eres, non sei, eres do 92, como a min, non? De abril, creo, do 92. Dios, teño todo na cabeza. Como preparo as entrevistas, é increíble. Ti que eres de abril do 92, como foi o salto internacional? O sea, que supuxo para ti cando arbitras o primeiro partido que non é aquí? Supuxo moito porque é como un cambio de todo. Ao principio xa non foi ca categoría internacional, sino que eu pertencín a un programa que hai en UEFA que se chama Core, que é onde forman os árbitros antes de ser internacionales, pois é un pouco onde bareman se tes o nivel de inglés adecuado, fanse probas físicas, exames de reglas de xogo, vídeos e todo eso. Non é que un nacional ali e digan, vamos a regalar a internacionalidade. Sí. Fanche un curso. Ese son 15 días en 2 tandas. Tú vas no meu caso foi a Suiza, formaron ali onde está a sede de UEFA, faz partidos, vens a arbitrar, fanche un seguimento durante 6 meses, e logo aí foi onde notei o salto, porque durante todo un ano hai un traballo de eses 6 meses nos que tiña que mandar desde cantas horas dormía durante o día, como atopaba mentalmente, como adestraba, se estudiaba ou non estudiaba, exames, logo ainda por riba facíamos seguimento dos partidos que pitaba nacionalmente, ainda por riba os que pitaba ali xa fora. Entón, o primeiro salto foi todo eso que eu non estaba acostumbrada a de repente ter esa exigencia por todos os lados, chegou así de golpe. O sea, de súpeto foi como a exigencia Champions League, non? O Mundial de Fútbol, o Vesta, así que que pasada, que curioso. En que momento da tua vida se che dá... En que momento unha persoa, que eu teño un amigo tamén que é árbitro en preferente, teño varios amigos, pero bueno, teño un especialmente, que é moi amigo meu, en que momento da vida se che dá por ser árbitra? O sea,
que necesidade tiñes de meterte neso? O de ser masoca está ben, pero, home, non sei, Zulema. Pois súmalle a eso ter 12 anos e dis tú, que fai unha nena de 12 anos facéndose árbitro? Dis tú, pues, a ti no colexo non che daba nada de xogar ou algo, pero non. No. Foi un pouco polo tema de que eu xogaba o fútbol, bueno, en Ourense nese momento pois era imposible seguir xogando fútbol porque non había, bueno, nos equipos masculinos non me permitían xogar xa, porque xa era o de temos que cambiar antes para que te vayas duchando mentras os compañeiros xogan os últimos minutos e logo o vestuario este vacío. Claro, logo provei a xogar co senior, pero eu con 12 anos xogando co senior, que había rapazas de 40 e pico, era moita diferencia. A parte era moi cativa, entón era imposible. Se che daban así un pouco a cadeira xa te mandaban a Cuntis. Totalmente. E logo xa non che conto a hora do vestuario, as temas de conversación que podía ter unha nena de 12 anos e unha de 40, pois imagina. Pois eu hoxe fun ao colexio. Os pañales da miña filla moi ben. Sí. Sí, e ti, sí, os meus tamén moi ben, os meus pañales maravillosos. Era así, sí. Hai unha cousa sobre os árbitros, hai varias cousas, non? Que sempre se din, en plan, por exemplo, os árbitros, di por aquí Jorge Nieto, pregúntalle se está a favor ou en contra das entrevistas arbitrais. Home, a favor estás porque estás aquí, non? Refírome, estás aquí, pero sí que é certo que se di moito, non, os árbitros non falan, os árbitros non tal, os árbitros non sei que, non sei canto. É certo ou realmente é porque non se chama aos árbitros? Eu penso que para un tema dunha entrevista como árbitros estamos super abertos. De feito, eu penso que a mellora do comité é acercar a figura do árbitro ao resto da sociedade. O sea, somos un deportista máis. Que pasa? Que normalmente, cando se nos pide esa entrevista, é a raíz dunha xogada polémica propia ou dun compañeiro que se pide que analicemos. Entón, nese sentido, ao final, somos árbitros. O sea, vamos ir con o noso equipo ata o fin do mundo. Entón, nese sentido, neses momentos, a entrevista non é o máis normal. Porque, ao final, acerto ou falle, vou ir ca miña decisión. Ou podo recoñecer ou non. Nos facemos un autoanálise, sabemos cando fallamos, e fallamos moitas veces, e tamén acertamos moitas máis. Pero, nese sentido, as entrevistas por eso non están ben vistas. É máis porque, cando se nos piden, normalmente non é o momento adecuado para dar unha entrevista. O sea, que basicamente é porque os xornalistas chamamos sempre que hai algún problema, ou algo, non? Ou algunha situación así, non? Dificultosa. Exactamente. Entón, mellor non che pregunto pola final da Nations League, non? O sea, pasamos. Non existiu ese partido. Non existiu ese partido. O que tamén é moi curioso, eu supoño que vos tamén tedes unha preparación psicolóxica, non? Refírome, claro, porque estar nun campo no que recibes insultos directamente, estánte insultando, presionando, e despois tamén tes a presión dos equipos, dos xogadores, dos adestradores e tal, imagino que vos tamén tedes que recibir unha formación psicolóxica. Sí, ao final, eu penso que a mellor formación psicolóxica que temos é que os árbitros, normalmente, casi todos levamos moitos anos sendo árbitros, pasamos polas categorías base, que ao final o fútbol regional é o que te curte, e logo xa chegas ao fútbol de arriba. Pero a mellor preparación psicológica eu penso que é eso, a experiencia de partido a partido, pero sí é certo, por exemplo, a nós, a hora de ascender de categoría, faisenos un examen psicolóxico. Porque te fagas unha idea, nos facemos un examen de decisións de, pois, imagínate, varias imaxes, e tes que ver, no último cursillo aparecía un oso panda, non atopei o oso panda, pero aparecía un oso panda, tiñes que contar cantas veces, o sea, unha proba psicolóxica de psicólogo normalmente de oposición. E logo a vez ponenche un sonido de partido por detrás, ainda para meterte máis na situación de pitidos, e silbatos, claro, imagínate, xa preparar un examen de oposición psicolóxico difícil, pois nas nosas condicións preparamos un punto por riba. Espera, que isto teño que sabelo, o sea, incluso, ademais dos pitidos e todo iso que tamén vos poñen os insultos. O sea, insultos, ruido de fondo, gritos, afición, todo. Cada cousa é ruido, pero, o sea, chegas a diferenciar incluso que che poñen os insultos que podería haber nunha vida real. Na vida real, sería xa... Son sincera, é que eu na vida real xa non escoito os insultos moitas veces. Para ti é ruido. O sea, normalmente, ten en conta que cando levamos o pinganillo, un oído xa está tapado. Escoitas os asistentes e gracias a Dios. E polo outro, normalmente están os 4 ou 5 xogadores máis preto de ti, estás os escoitando a ele. O que está gritando do fondo, tú escoitas música. O
O sea, os bombos do partido, a xente, pero non sabes se é algo bonito ou algo feo. Entón, tú pensas que é algo bonito sempre. Vou poñer así de fondo isto, que é un deporte extra que che fixemos, así ve a xente tamén imaxes túas. Aí está, mira, imaxes de Zulema González, aí a vemos. Zulema saudando a Arousa e outro equipo que é o Porriño Industrial. Mira como levanta o cartón. Con que estilo, con que clase. Como levanta o cartón amarelo. Mira. É que a mí unha cousa que me flipa dos árbitros é o estilo, sabes? En plan, rollo, que marcado facedes todo. O sea, levantar o cartón, andar cara adiante, andar cara atrás, o sea... É super curioso, non? O sea, hasta tedes como interiorizados. Isto ensaias, isto é traballo. Corrixen os xestos e todo. O sea, ao final, o reglamento de fútbol, ese libro que a xente non sabe que existe, é un reglamento, na parte de atrás das reglas de xogo, aparecen as señales arbitrais, e nas señales arbitrais, pois aparecen os xestos todos, o indirecto, do brazo extendido, todos, e ao final intentamos melloralo. Porque, bueno, ser elegante, todo forma parte do partido, ao final. Sí, eu teño visto nas regras de xogo, sí, no reglamento, os xestos e máis salen moitos dibuxos das figuras e tal, pero ostras, tanto como a facelo como sai no reglamento, pareceme super fuerte. A todo isto, xa que sempre decides que os xornalistas non temos o reglamento e tal, podesmo mandar, o sea, aínda que sea en formato PDF ou tal, mándamo, sabes? Así eu reparto por aquí pola redacción, para que diga, mira, no, Zulema quere que fagamos ben as cousas, ala, un reglamento para cada un dos deportes da Televisión de Galicia, vale? Por si acaso. De acordo. Logo mando. Evidentemente, teño que preguntarche polo tema destas semanas, non? Que é os insultos que houve a xogadora do Osasuna, do filial do Osasuna, e vai tamén ao fío da túa profesión e sobre todo da túa condición de muller, non? Non sei se notas que en moitos sentidos parece que vamos aínda despacio, non? Ou que nos está costando moito avanzar. A verdade é que eu penso que o do outro día xa é algo que nos choca, que xa é algo positivo, porque xa é algo que non é normal na sociedade, a todos nos chamou a atención ver eses insultos e nos resulta algo feo e nocivo po fútbol, sobre todo. Entón, eso xa é un primeiro paso moi bo. Eu penso que a día de hoxe xa se dan moitos menos casos de insultos, de machismo, xa no fútbol. Tamén é certo que o fútbol feminino está en auge, cada vez hai máis mulleres xogando fútbol, é un deporte máis normal para as mulleres, como hai 20 anos era como máis raro. Ver unha árbitra nun campo xa é algo normal, antes iba aos campos, parecía ou era a filla dun xogador, era tan pequena que nin era moza siquera. Entonces, era como chamativo. A día de hoxe xa como, bueno, ven unha árbitra, non pasa nada. Entón, eu penso que, gracias a Dios, vais erradicando, obviamente. Sobre todo eu digo porque a semana pasada isto é un pau ao meu equipo, isto é un pau, bueno, ao meu equipo, isto é un pau a afección do meu equipo, porque a semana pasada o Arzúa foi a xogar a Bouzas, contra o Rápido de Bouzas, bueno, a min chegaron imaxes con sons que eu dicía, mima, sabes? O sea, incluso moitas veces non esperas escoitar esas cousas, hoxe en día, sabes? Nun campo de fútbol. Non sei, choca moito. Era simplemente por tocar un pouco o tema. Mira, pórtanse mellor os xogadores se o árbitro é de distinto sexo. Esta pregunta é moi interesante. Eu penso que é indiferente, o sea, ao final, nas categorías coñécenos por ser árbitros, xa saben precisamente, o sea, perfectamente quen é cada árbitro. Quizás sí que o que se siga a xuzgar ainda un pouco fora de contexto é que eu, cando un dos meus compañeros vai a un partido, é un árbitro e vai se xuzgar o traballo que vai facer dentro ou fora. A mí parece como que se prexuzga o que unha muller está nun campo de fútbol ainda. Sobre todo, cando é un fútbol que non é feminino. Parece que como que no campo feminino xa estamos ben vistas, xa é máis normal, pero no masculino ainda choca un pouco. É dicir, eu vou facer o meu traballo igual que vai facer un dos meus compañeiros e vou o mesmo. Entón, esa diferencia, pois, choca un pouco. A min dá má sensación de que como que o asimilaron moito mellor os futbolistas que o propio afeccionado, sabes? Como que os futbolistas, claro, que os futbolistas din, ao final é un xuiz, sabes? É unha xuiz que imparte xustiza no terreno de xogo e xa está. Puntos, en máis, acabouse. O que pasa que, claro, isto é como todo. Bueno, vamos facer un xogo. Veña, vamos cambiar un pouco desto, porque senón vai se noso tempo. Vamos xogar a un xogo que temos neste Twitch que se chama Faime Olliños, vale? Imos xogar contigo a Faime Olliños con Zulema González. E claro, o Faime Olliños con Zulema González non podía ser de outra cousa. O Faime Olliños con Zulema González ten que ser
De árbitros, claro, de árbitros. Sabes en que consiste? Tes que identificar a persoa, vale, que aparece nas imaxes. A ver. Estes son os primeiros ollos que tes que identificar. A que colexiado, neste caso xa che digo que é home, a que colexiado pertencen estes ollos Zulema González González? Moi coñecido, Moi coñecido. Vouche dar pistas. Retirado. Estaba pensando en Clos Gómez. Incorrecto. Incorrecto. Sí, é que mirando os ollos... Creo que, mira, vouche dar outra pista. Creo que, se non me erra a cabeza, creo que é asturiano. Para, que me acaba de ir e acaba de esquecer o meu nome. Se non o sabes, foi árbitro internacional. No. Sí, espera. Joder, non me sei o nome ahora mismo, que xa pillei. Quedando mal na primeira xa. É a primeira vez que nos pasa mal. que non o acertan. É máis... Ríndeste. Sairá o nome cando... Sí, ríndome, pero non me sabe o nome. O sea, sei quen é, pero non me sabe. Vouche dicir o nome, pero non che vou dicir os apelidos. Manuel Enrique. Sí, non che espera, sale. que os árbitros somos por... Manuel Enrique. Mejuto González, tía. Mejuto González. Sí. Mejuto González. Claro, un clasicazo onde os haya. Mejuto González, que non é broma, paraba moito ao lado da miña casa comelo churrasco. E non é broma, porque creo que ten familia por Arzúa. E paraba por aí. Vamos co seguinte, veña. Sei que Galicia lle gusta moito. Sí, sei que sí, creo que eso, que debe, non sei se ten familia cerca de Arzúa ou así, ou en Boimorto, algo así, viña moito por ali. Seguinte. Estes ollos, vamos. Ese Colina. Home, don Pierluigi Colina, que despois enseñarei outras cousas que teño por aí de Colina, que eu non sabía que ata hai bonecos de Colina, o sea, o de Colina chegou a ser tan heavy, aparte de salir no Pro Evolution Soccer 3, que eso xa, vamos, por suposto, que hai xogos, o sea, bonecos, despois enseño, que os teño por aí. Vamos coa seguinte. Veña, a ver, aí. De quen son estos ollos? Bueno, esta tele que... O sea, se non sabes esta... Se non Guadalupe? Sabes esta... No. Guadalupe Porras? No. Bueno, o sea, esto... Se non sabes isto... É un árbitro é máis. É galega e está retirada. No. Está retirada. E agora... Yolanda. Correcto. É Yolanda, entonces. Correcto, é Yolanda. Aí está Yolanda. É que vendo solo os ollos, madre mía. Claro, por eso se chama Fai Olliños o xogo, se non sería Fai Macara, sabes? Eu que sei. Moi mirando os ollos a todo o mundo. É que, claro, tía, o sea, si ca pandemia tiñes que ter máis que identificadas os ollos da xente. Mira como o de Colino tiñes. Veíamos a través dunha cámara. Veña, vamos co seguinte. Este é árbitro, tamén foi moi mítico, non che digo máis de momento. Dios, que fuerte, Pensei que os ibas a acertar, Buah, que guai. Estou super contento con que non nos acertes. Sí, Estou contentísimo. Sabes como me rifan logo. Que sei, esos ollos non sei. Os ollos son de unha persoa que arbitrou moitos clásicos. Un tío que seguramente arbitrara tamén derbis galegos. Un tío que foi internacional. Moitísimo. Dios. E esas Villanueva? No. Porque se arbitrou clásicos. Non é galego. Non é galego. Está retirado? Sí, retirouse hai 4 anos, por aí, non sei. Non hai moito que se retirou. E creo que se retirou, se non me equivoco, isto estou falando de memoria, arbitrando a final de Copa. E non sei se arbitrou a final da UEFA, me parece, ese ano tamén. Non estou seguro. Boa, mataches, non? Estou falando por porque falar. Porque con ollos marrós... A ver, ríndeste. Sí, ríndome. Es que mirando pos ollos... Vou empezar a mirar máis pos ollos da xente, pero... Don. Un Diano Mallenco. Boa. Un Diano Mallenco. Hostia, mira pa aí que porte. Eu penso que se nos pos correndo...
o estilo Sí, de igual, correr, eso claro. todo, sabría É que máis fácil quen é cada un. o do Xero tamén pensamos en facelo, pasa que buscar os vídeos é máis complicado. Entendes? Buscar unha foto é máis fácil, pero buscar os vídeos, cuidado. Veña, póñoche a última fotografía. Esta, mira, se non acertas esta, digoche en serio, date de baixa do colexio, non volvas a arbitrar na vida, Vamos alá. De quen son estos olliños? Esa é a miña compañera Elena. Vamos, aí está. Sí. Se non acertas a Elena, mátate, Pero que a Elena vexo máis normal, falo con ela cara a cara, é máis normal que lle Claro. coñezas ollos. Ves, porque lle miras aos ollos, a outra xente non lle miras nin aos ollos, eres unha mala Home, é persoa, máis difícil entendes? velos. Entonces, claro. Velos a eles é máis complicado. Vale, guai. Oi, cal é o teu obxectivo así a corto medio plazo? Non sei. Subir a segunda vez? Sigue sendo ese o obxectivo, o sea, seguir traballando por poder ascender a segunda ref. Bueno, a A segunda corto federación, plazo, sí. o torneo que mañá marcho, facelo ben ese torneo porque ao final internacionalmente todo o que vas facendo, torneos e partidos van contando. O torneo explica porque antes estábamos falando fora da emisión, entón a xente non sabe. O sea, explica aí o do torneo. O torneo é mañá marcho para Irlanda do Norte, un clasificatorio sub-19, xúntase varios equipos de distintos países nunha mesma sede, xoganse como se foran eliminatorios e clasificatorios para seguir pasando de ronda. Bueno, mira, aí teño para enseñarche, ves, o gran Pierluigi Colina no Pro, que seguro que sabías xa. E aquí tes, mira, flipas con isto, Flipas con isto, Coas tarxetas e todo, mira, tarxeta amarela, tarxeta vermella, Imagina un boneco, unha boneca de Zulema González no futuro, sería espectacular eso. O sea, sería super guai. É un pouco siniestro así, vindo. É un pouco siniestro, sí, mira. Sí. É un pouco siniestro. Levantarte polas mañás e ter un boneco dun árbitra, é un pouco siniestro, sí, pero bueno, non pasa nada. Máis cousiñas que teño por aquí para contarche, ou máis ben para enseñarche. Mira, vouche enseñar unha cousa porque me mandaron un vídeo para ti. Entonces, como me mandaron un vídeo para ti, vouche poñer, vale? Non sei que poñía por aí. Ser árbitro con conta de Twitter, poñen, parabéns, é verdad, sí. Zulema para min é un exemplo a seguir de verdad que ten un currazo que flipas, neno. Ten un currazo a Zulema. Dinos o noso compañero Alfonso por aquí, din que os árbitros son futbolistas frustrados. É o teu caso. Din que os árbitros e os xornalistas deportivos somos futbolistas frustrados. É o teu caso. O meu, desde logo, que sí, claro. O meu, en certo modo, tamén, porque ao final eu se houbera tido a oportunidade de un equipo no que xogar, penso que houbera seguido tirando da rama do fútbol. Pero bueno, non me arrepinto, No, está ben, fixeches ben. Mira, isto é para ti. Aí vai. Hola, guapa. Aquí estou no campo de fútbol, donde nos criamos e donde facemos realidade todos os nosos soños. Aquí o tes, ves? Que non quería deixar de decirche desde unha antigua colexiada a unha nova con un montón de futuro, decirche que estou moi orgullosa de ti, de como traballas no campo, como eres como persoa e que non cambies nunca, que sigas facendo realidade os teus soños e deixando o pabellón galego ben alto na arbitraxe mundial. Un bico moi grande. Sabes onde estaba? Nas Rozas, non? Sí, estaba facendo o majadón da Celta B. Contoume ela, sí. Estaba supoño que para informar do árbitro. A informadora, sí. E a informadora. Bueno, que supón para ti? O que é ela para ti? Para min ela é o meu máximo referente, o sea, eu tive a oportunidade de arbitrar con ela, de levarla nunha banda, nun cuartos de final da Copa da Raíña do 2012, penso. Vivir eso dunha persona que sabes que é galega, que estuvo na final dun mundial, o sea, estuvo no sitio máis grande no que alguén pode estar, pois para min é moi grande, o sea, encima, como persoa é un 10 non, o seguinte, entonces, pois eso suma moito.
creo que fora cuarta árbitra, non, dunha árbitra ucraniana, me parece, na final do Mundial, algo así, pode ser. Foi asistente menos dun ano despois de ser nai. Ostra, é verdad, foi nai, e además por cesárea, creo. Exactamente. E conseguiu estar repasando as probas. Mima, eso é moi pro, O sea, Eso é outro nivel. Iso é super nivel, Porque, claro, moitas veces pensámoslo, ou eu, por exemplo, que son home, pensas como, claro, ti ahora, por exemplo, si queres ser nai, para ti é unha liada monumental, claro. É unha liada con respecto á túa profesión como árbitra, digo, despois será maravilloso, obviamente, ou non, pero refírome, ostras, é un pouco, tes que parar completamente a túa actividade profesional, máis do que terías que parar xa normalmente, que xa é bastante heavy, pois terías que parar moitísimo máis. Sí, claro, o sea, ao final é un embarazo, non pode ser por un campo de fútbol con a barriga embarazada de 5 meses sequera, porque xa a imaxe, pois, bueno, físicamente xa non das corrido igual que normalmente, é un risco. Pero bueno, teño compañeiras que o ano pasado, o sea, por exemplo, o exemplo de Marta Huerta ou varios asistentes que foron nais fai un aniño, son as primeiras que foron nais dentro do noso grupo, por así dicilo, están intentando compaxinalo todo, pero ninguén che quita o que os 9 meses de embarazo, ao final ainda non somos profesionais, estáse profesionalizando todo, pero quedan moitos pasos por darse nese sentido, entón ao final tens que depender de outras cousas, xa non tes arbitraxe, xa non tes económicamente arbitraxe, tes que recuperar con unhas probas físicas, non é recuperarte pa volta en activo a facer deporte, é recuperarte para ser deportista, de alto rendemento prácticamente. Entón, é moi complicado. E logo, claro, imagínate, tú acabas de ter un cativo e tes que viaxar o partido. O sea, deixas o teu cativo onde? Claro. Custa de tocar. Xa, o sea, xa cos cans tes que mover ceo e terra, sabes? Imagina cun cativo. Di por aquí, Alfonso, compañeiro, gustaría che arbitrar co VAR? Fixeche algún partido co VAR? No, fixemos unha pequena formación do VAR, pero ainda no feminino non está instaurado, bueno, supón económicamente moito, e, bueno, ao final o feminino está equiparado ca primeira red, entón, habería que poñerlo prácticamente na primeira red tamén, pero todo o que sexa mellora tecnolóxica, porque ao final eu sei que os meus compañeros de primeira división e segunda non se van pa casa ca cabeza pensando nun posible penalti que se comeron ou non. Esa decisión xa saben no partido, erres ou non, pero xa sabes. Entón, nese sentido, todo o que sexa axuda. Claro, entón ti crees que o VAR que é, bueno, ten a súa parte polémica, non? Ainda que a tecnoloxía ven para mellorar, porque tamén ten a súa parte na que a vos complica ou vos soluciona a vida, incluso. O sea, é unha ferramenta un pouco extraña, por así dicilo. Ti crees que o VAR, si erras unha acción calquera, imagínate, da igual, erras e che corrixen, o sea, te corrixen aí, si te corrixen no momento, ti crees que non te rallarías? Porque eu, por exemplo, ao mellor rallaríame máis que se non sei, hasta o final do partido, sabes? Non sei, é a miña percepción, Pero eu penso que iso vai na formación que temos os árbitros en todos os niveles. Ao final, inda que non sexa en directo, o erro valo saber, porque nós todos os partidos analizámonos, temos que facer unha autoevaluación propia e logo temos un informador que nos corrixe esa autoevaluación e nos dá unha nota. Antes ou despois vais a ter o mesmo. Se polo menos sabes que a decisión no momento do partido, que cando é válida, se toma correctamente, hai un peso que te quitas de arriba. Claro, esa decisión foi tomada. Entón, eu penso que todos os árbitros vémolo polo mellor do fútbol, xa non por nos mesmos, senón porque de cara ao benestar do fútbol é o mellor. Entón, nese sentido, eu penso que sería unha mellora. Moi ben. Chegará o VAR á terceira división? Bueno, con B ou con V? Con B levamos moitos anos xa con el. O sea, con bueno, con Covid xa non. É máis. Eu creo que o mellor do fútbol é o VAR con B que teñen nos campos. O sea, o fútbol despois é secundario, sabes? Os xogadores, os árbitros e demais, eso é todo secundario. O importante é ir ali a tomar un chisme e comentar a vida, sabes? Ali que a xente. Vamos facer outro xogo que teño por aquí, mira, antes de marchar, porque mira, xa non nos queda nada, é que isto pasa
pasa na llama. Que, por certo, unha cousa que lle vou contar a xente que non sei se sabes é por que teñen dous apelidos os árbitros en España. Por que se lles chama polos dous apelidos? Sábelo? Pues non. Pois digo eu, mira, porque nos anos 70 había un árbitro que se chamaba Ángel Franco Martínez, e como se chamaba Franco, claro, que nos titulares da prensa lise Franco estuvo mal, Franco é moi malo, Franco tal, pois como que quedaba un pouco, a ver, un pouco raro. Entón, a raíz desa, empezouse a chamar aos árbitros polos dous apelidos. Ata aí, ata os anos 70, 70 e algo, non sei que era, 72 ou así, só se chamaba polo primeiro apelido. Flipas, mira, para que aprendas. Aprende a entretente con Fran Cañotas, ves, Lema González? Para que o vexes. No meu caso sería igual, porque González, así quedaría igual. Xa, pero sí, pero a ver, xa, a ti daría igual, pero igual hai, imagina que hai unha González Fuertes, sabes, ou tal, e se só é González, claro, aí é problemático. Pasa en masculino pasa, González Fuertes é asturiano e González, no. Exactamente, pois ves, aí está. Bueno, vamos con máis cousiñas, veña. Vouche facer unha proba do teu... Bueno, primeiro vouche facer unha pregunta xenérica, despois vouche facer unha proba do teu ourensanismo. Vale? A ver que me dis do teu ourensanismo. Primeiro, canto mide unha portería Zulema González? 7,32 por 2,44. Vale, moi ben. 7,32. Dudaches aí? Tiveches dúbidas aí? No, sabes a de fútbol 8 xa non me preguntes. Vale. Vale, agora vamos falar do teu ourensanismo, veña. Isto é máis complicado. Vamos alá. Cantos chanzos ten a Ponte do Milenio de Ourense? Moitos. Aí a tes. Mira, a Ponte do Milenio de Ourense. Cantos chanzos ten? Chan. Non teño ni idea. O sea, podría decir un número, pero... É un número redondo, O sea, ten un número redondo de todo. 120. Pasaste. Entonces, vale, 100. Correcto. 100. Exactamente, 100. Clavaos. 25, bueno. Sí, 100. Moi ben. Aí vai outra. Que produto típico ourensán levaba Cristóbal Colón na Pinta, na Niña e na Santa María? Dios, como me currei estas preguntas, de verdad, o sea, increíble, Non sei. Que produto típico ourensán? Ourensán da provincia, non Ourensán da cidade de Ourense, Ourensán da provincia. As patacas viñeron para cá, se non me decía patacas dicindo, pero eso non pode ser. As patacas viñeron para aquí. Ten que ir para outro lado. As patacas viñeron para aquí, a ver. Ti que dis? Viño. Correcto, Viño do Ribeiro, moi ben, Viño do Ribeiro. Vale, vamos ca seguinte pregunta. Ponme aí a seguinte, señor Enxogo. Que é o máis raro que podes atopar e mercar en Wallapop Ourense? Que é o máis raro, o máis random que ti crees que pode haber en Wallapop Ourense? A ver. Non sei, hai xente moi rara. Hai xente moi rara, digo eu, Hai xente moi rara. Digo en serio que hai xente moi rara e isto é de xente moi rara, o que hai aí. Digo eu. Non sei. O sea, sí, hai xente moi rara. Igual alguén vende un familiar ou alguna cousa desas, unha sogra ou algo así. No. Mira, vas flipar con isto, Vas flipar con isto. Mira o que hai. Unhos palillos chinos que piden 100.000 euros por eles. O sea, que vos pasa en Ourense, tío? Hai un paisano vendendo palillos chinos antigos, 2 unidades, en moi bo estado, puntualiza o rapaz. 100.000 pavos. O sea, e ademais veuno moita xente, mira, 451 persoas estiveron mirando por estes palillos chinos antigos que vendedes en Ourense. Facemos bote. Como te quedas? Alucinando, o sea, bueno. Sí. Pois imos ca última pregunta. Veña, vamos ca última, porque xa hai que ir despedindo o stream.
A que presidente se parece a pedra máis famosa do Xurés? A que presidente dun país se parece a pedra máis famosa do Xurés? É unha pedra. É unha pedra, pero... Non sei. Tía, estas cousas tiñelas que saber, é moi mal. Desde que marchaches para Vigo estás perdendo o ourensanismo todo. Moi mal. Home, é que as pedras non as vendo, pero non as vou buscando comparación. Pero é que esta é famosa, tía. Mira, mira. A pedra Donald Trump. Aí a tes. Ves? A pedra Donald Trump. No, a verdad, parece moito. Mira o flequillo, Sí que se parece. Patallo rubio e tal, pero... Sí, sí, sí. Hai que pintala e xa está. Bueno, isto en realidad sería un con que está ao lado aí do río, pero bueno, pode ser unha pedra. Bueno, un casco de moto, pero bueno. Sí, sí, sí. Ah, mira, por que vos chaman trencillas xa para pechar o stream? Di Alfonso. Non sei, penso que ao final os árbitros menos todas as palabras así raras que se poden sacar do pasado quedaron aí enganchados, pero penso que... Bueno, o fútbol en xeral, O fútbol en xeral ten así como... É un pouco... non sei, o sea, cos nomes é utilízase moitas expresións que perduraron nos anos, non? O sea, que que quedaron aí. É un pouco así, non sei. Sí, sí, sí. Pero eu penso que trencillas xa non se usa. Hai moito tempo que non nos coito. O que pasa é que Alfonso é maior que a nosa. Entendes? Alfonso, claro, escoitouno moito. Alfonso escoitouno moito, entón ora de tal, non sei que, pero bueno, trencilla nós xa non decimos, O sea, que che din arbi, non? Arbi, basicamente. Sí, arbi. Colexiada. Arbi, colexiada. Sí, máis ou menos así. Bueno, que pasáchelo ben, gustouche? Sí, a verdade que sí. Ves? Vou empezar a mirar a xente polos ollos. É que, tía, o sea, o de Mejuto González é deprimente, que non o souberas. O de Mejuto González. Non me salía o nome. Aí sí que o pillara xa. Bueno, con asturiano todo xa non podía fallar. É que, por favor... É que tamén non vou vendo os ollos dos meus compañeiros, xa, non sei. É que, de verdad, ahora van, o sea, cando entres en Vigo pola delegación, van decir esta tía, Japón-Sevilla, ves, están poñendo por aquí, Japón-Sevilla, mitiquísimo, sí, sí. Dauden Ibáñez, é que, Dios, coleccionaría nomes de árbitros, digo en serio. Mira, pregunta David Veloso, cantas veces foi o día que máis caíches arbitrando nun campo de fútbol? Eso pasa. Sí, pasa. Pasei moitas veces, Sí. Nun partido, no que máis veces caen 3 veces un partido. O sea, no mesmo partido. Claro, a terceira xa era en plan... No, pero penso que fora no campo do Noia. Bueno, o campo do Noia fai anos era todo, cando chovía era barro puro duro. Caía eu, caíamos os xogadores, é máis, que deixen unha bota, desto que fai chofe e queda debaixo da terra. Mas, bueno, era algo habitual. O sea, íbamos caendo todos. Bueno, pois Zulema González, foi un placer falar contigo, pasei no... Hai que ter clase para disimular ao levantarte, sí, hai que ter clase. Pasei no moi ben, está empezando un xogo, así que te teño que deixar. Moitísimas gracias. O sea, pasei no moi ben. Nada, pois mira, a seguir así, arbitrando, a subir á segunda federación, a primeira, e a arbitrar a final do Mundial. O sea, o seguinte xa é a final do Mundial. Non pides nada tú, Non, por pedir... Si ascendes, volves a Onxovich. Si ascendes á segunda federación, volves a Onxovich. Vale, eu volvo. Sí, feito. Por veña. Sí, claro. Ya está. Pois un bico enorme para ti. Moitas gracias. Chao, chao. Hasta logo, gracias. Adiós. Que grande Zulema González, vámonos xa ao xogo. Que maravilla. Que maravilla de muller. Fútbol, variedade de categorías, así que nada. Que guai. Fixadevos o grafismo novo. Bueno, foi un placer estar con Zulema, que ainda está por aí. Non a puiden despedir porque ando a tope. Así que nada, un bicazo enorme para ela. Foi moi guai, espero que o pasara ben. Ala, Zulema, xa podes marchar, que vixo que estás por aí. Ala, ven. Guapalla. Bueno, pois con Timi estaremos dispostos tamén para comentar toda a Dios, vamos con xogo, veña. Con outros dous cracks que tengo aquí ao meu lado. José Luis Mosquera, que tal? Estás falando de mí, Óscar Benito? Todo ben? Todo ben. Estás disposto para comentar, biches moito fútbol? Dios mío. Non se para con tantas ligas, pola mañán partidos, pola tarde partidos, pero nos gusta. Moi ben, puxaches moi, pero non pasa nada, sí. Ese a que te refires. A pregunta. Moi ben. Bueno, pois, ademais de José Luis Mosquera, está connosco tamén, como sempre, Don Dani Mayo. Que tal?
Claro, Óscar. o mesmo, non? Tamén gozando co fútbol, coa Don xornada Dani de Mallo. Sí, un auténtico Bueno, qué placer bonito disfrutar de todos os partidos que dá a Lúas, todas as categorías, como de comentaba verdad, Rocío, moitas e a verdade é gracias que a quen nos ás gusta o persoas fútbol que estamos fixeron como a queremos. nova Pois fenomenal, faltame serigrafía, un por tipografía presentar e un demais, elemento que temos e por aí imaxe. facendo ese en Showwich, Ai, que está aí, xa é desde imaxe hai da tele algúns porque domingos mola. ten tanto éxito, Sí, sobre todo polos somos uns convidados. cracks. Bueno, non sei se tamén por cañotas, eu creo que tamén un pouquiño. Hoxe ten con el nada máis e nada menos que a Zulema González, colexiada que supoño que tamén estará a contar, como sempre, todas as semanas, todos os convidados, cousas máis que interesantes a Fran Cañotas, que a quen ven aí tan atento o que lle están a decir, normalmente non deixa falar demasiado a ninguén, pero bueno, agora lle preguntaremos. Don Fran Cañotas, que tal foi a cousa con Zulema? Como vai o Showwich? Foi ben. É un encanto de muller, ademais ten as ideas moi claras e eu creo que, bueno, ela aspira a subir á segunda federación, á primeira federación, eu creo que vai conseguir porque é toda unha artista, teno moi claro, desta xente que diste sabe o que quere e sabe perfectamente, así que seguramente o consigue. Estímonos contando unha morea de cosas, por exemplo, que mañán marcha a Irlanda a arbitrar un torneo sub-19, así que estaremos moi atentos a ver do que fai estes días. Xogamos con ela ao Fai Miolliños e non sabía, non recoñeceu os ollos de Mejuto González. O sea, como non pode recoñecer os ollos de Mejuto González? O sea, eso é un desastre. Así que nada, foi todo maravilloso con ela. Invito a xente, sempre digo, a ver despois a entrevista que vai quedar colgada tanto no Twitch como no YouTube da Televisión de Galicia. Imos cas preguntas, se queres, Óscar Benito, que as teño preparadas. Pois eu creo que sí, non? E ainda que non quera, vas facer, así que... Sí, xa sabes que eu son falador, eu son botado pa diante. Imos cas preguntas, veña. Para xente que estades na casa, a primeira pregunta é sobre o Celta. Xa vistes que na rolda de prensa, conferencia de prensa, falouse moito sobre Iago Aspas, decía Coudet que hai que ter cariño con el, que hai que coidalo, que é o mellor xogador probablemente da historia do Celta, que hai que, bueno, pois darlle moito cariño estas xornadas para que consiga volver a marcar goles e ser decisivo para o Celta. Bueno, pois que pensades? Como vedes o momento de forma de Iago Aspas? E sobre a primeira e a segunda federación, bueno, foi unha xornada en líneas xerais maravillosa para os equipos galegos. Na primeira federación non se perdeu, na segunda federación só perdeu o Coruxo. Bueno, estanlle collendo os equipos galegos o pulso ás competicións, tanto a segunda federación como a primeira federación. Xa sabedes, como sempre, podedes comentalo no Twitter e tamén no Twitch, obviamente, porque estamos co Twitch aberto, e houve moitas preguntas para Zulema González, e podedes tamén responder as preguntas no noso Twitch dun xogo, e ver un xogo tamén, comentar un xogo, comentar a nova identidade corporativa, esta identidade, estes colores que temos agora nun xogo, que está todo o mundo falando deles nas redes, e a mí personalmente puxerme por detrás un laranxa que me favorece moitísimo, e estou maravilloso así. Eso por suposto, que te favorece, queda claro. Pues despois estaremos contigo para que nos contes que din os enxogueiros sobre o que ti queiras, sobre as preguntas o que ti teñas a ben, vale? Moi ben, un bico. Un bico, Cañotas, despois estaremos outra vez con él. Agora o que compre é repasar todo. Que grande. Bueno, aí van coa primeira federación, sabedes que a primeira federación pois temos we have problems coa primeira federación, pero bueno, non pasa nada. Hola, que chulo este vídeo. Hola. Este vídeo. Dejarnos la piel como cada día para intentar ganar. Es parte de nuestro trabajo. Jugar al fútbol, tocar pelota, que circule rápido, que la gente entre con vigor. Qué más chulo es. Moi ben este vídeo, mola.
con esa peza mola. cada historia do Deportivo imos arrancar ese fútbol galego, ben. como non, con don Gustavo Varela. Que tal, Gus? Venga, Gustavo, pezas contamos que nos poñen resultados. É Contamos impresionante, resultados, porque despois é Gustavo. que case te quedas así como dicindo que entre outra vez a peza. Eu me cago. É complicado subir o nivel. Gusvarelismo. O nivel, dende logo, subirono os equipos galegos que, a verdade, asinaron a mellor xornada do que levamos de temporada. Imos a repasar dende a primeira ata a Prepárate, terceira señor federación, Inxo, que vai ter que comezando entrar o teu cos vídeo, resultados Prepárate. desa primeira federación que nos deixou 2 vitorias e un empate. Ahí están os resultados. Ai, que bonitos, son preciosos. Como me podes decir, con esos escudos e todo? Como me podes decir que non son bonitos? Que hai xente que está dicindo aquí que non son bonitos. Si está precioso así. Talavera 1, Super pro. Unionistas 1, Valladolid B3, Veñame. Athletic B1, Deportivo 1, Sanse 0, Veñame. Cultural Leonesa 2, Extremadura 1, Calahorra 2, Real Ahí está. 24 e Sociedade Deportiva Logroñés 2, Zamora 0. Precioso. Precioso. Precisaba Bueno, señoras un e señores, pues temos que quitar, aí está, temos que quitar os, xa sabedes, os partidos da Primeira Federación por cousa dos resumos, dos dereitos, pero nós sempre estamos preparados para todo, entendedes? Nós temos a un home, o señor Inxogo, que el tamén cambiou a súa identidade corporativa, a súa nova imaxe, está revolucionando o sector audiovisual de Galicia, o sector deportivo. Por qué? Xa o vamos comentar á volta. Por favor, comentade o que fai o señor Inxogo. Ou, bueno, comentade como se vestiu o señor Inxogo. Señor Inxogo, cando queiras. As cousas e non me avisades. A ver que podemos facer. Pois isto é o que hai polo de agora. Volveu o Deportivo o camiño do triunfo da... Andades a cambiar as cousas e non me avisades. A ver que podemos facer. Pois isto é o que hai polo de agora. Volveu o Deportivo o camiño do triunfo da man dos 14.344 espectadores e espectadoras que acudiron a Riazor a presenciar un partido, digamos, diferente ao que nos ten acostumados. Os de Borja Jiménez foron superiores no primeiro tempo. Un monólogo, como dicía o técnico na rolda de prensa, meteu o San Sebastián dos Reis no seu campo, máis por empuxe que por fútbol, nuns minutos iniciais marcados pola choiva, e no minuto 35, saque de Curruncho e remate de Miku para facer o primeiro e único gol do encontro. Cuarto tanto do venezolano, máximo goleador xunto a Aquiles, suplente onte e con quen foi celebrar o tanto. Na segunda metade apenas se registraron oportunidades de gol. O Deportivo decidiu pechar o partido e que pasaran os minutos, pero sen sentenciar no marcador. Tentou no Sanse, pero tampouco xerou demasiado perigo. Ao final, o conxunto herculino reencontrouse coa vitoria logo dunha mala xeira e tamén cos postos nobres da táboa. Xa é segundo clasificado. E esta mañá á mesma hora foi a quenda do Celta B e do Racing. Os de Onésimo sacaron un bo punto no Cerro do Espino, casa do Rayo Majadahonda. Carlos Domínguez e Gabri Veiga foron titulares, como insinuara Coudet. Sorprendeu a suplencia de Iker Losada, que estaban nun bo momento de forma. Os dous equipos chegaban con 2 vitorias consecutivas nas últimas xornadas. Os madrileños son un dos equipos potentes da categoría e levaron completamente o dominio do partido. O mérito do empate, de verdade que non nos paga, pero foi de Gaizka Campos, enésimo recital do gardameta do filial, o máis destacado e con intervencións de moito mérito, sobre todo na primeira parte, porque na segunda prácticamente non houbo oportunidades e o partido rematou con empate a nada. Con este empate o Celta B xa ten 14 puntos, só un por debaixo do quinto clasificado e a 4 do líder, Unionistas. Probablemente o equipo que máis precisaba a vitoria dos 3 galegos da primeira federación era o Racing de Ferrol. Viña dunha derrota e dun empate e ia perdendo postos na táboa clasificatoria. Visitaban, a priori, un escenario ideal para facelo, o campo do Tudelano, o pechacancelas da categoría e que ademais estreaba técnico, Salvachúa, collera as rendas do equipo. Pero os de Cristóbal Parralo racharon co meigallo, co tópico aquel que di adestrador novo vitoria segura e marcharon cos 3 puntos de Tudela. Na primeira parte os verdes puideron golear, moi serios tanto en ataque como en defensa, incluso Nathan Palafoz tivo un disparo que petou no pau, pero só furaron a rede nunha ocasión, outra vez Joselu e outra vez a pase de Verpena, asociación que xa vimos varias veces esta temporada. No segundo acto administraron a vantaxe, gozaron de algunha ocasión máis que non puideron materializar e non sufriron apenas perigo. Vitoria e ascenso ata o 12º posto, xa algo máis preto das prazas de honra da categoría. 2 de 3 vitorias galegas e un bo punto. Xa che dixen a semana pasada Cañotas que seguro que hoxe tiña boas novas. Que grande é o señor Inxogo, que grande, de verdade. O sea, que me tedes que decir? Por favor, a xente que este por aí comentade o seu novo look, porque a min
Vou dicir o que me recordou en canto vin, a min recordoume unha tortuga ninja, non sei se a Michelangelo, a Donatello, a quen, pero parecía unha das tortugas ninja, non é coña. Están xa rematando cos resumos da primeira federación, pero xa que estábamos falando da identidade corporativa, estábamos falando da identidade das cores, do xogo e demais, eu teño aquí unha cousa, mirade, para enseñarvos, para que digades que non está chula. Pois a min esta gusta. Indo a dixen antes na redacción, e hai xente que está a favor e en contra, pois a min gústame. E se non, mirade para aquí, o sea, para comparar, a min gústame máis esta que tiñamos antes. Por exemplo, esta dai uns anos. Mire, fixadevos. Resultados da Capital Galega, Betanzos 2, Alondras 1, as Pontes 2, Rápido de Bouzas 1. Está moito máis chula ahora, cos escudos, con tal, non sei que esta era bonita tamén. Areas 0, Neira 0, Grixó 2, Ordes 3. Mira, fixadevos aí, cando estaba o Grixó en terceira división. ¿No? Está ben, mira a terceira, mira a clasificación. 4 equipos con 11 puntos. Mimao Dorneda, o Rápido de Bouzas en descenso, Ordes, mima, que equipazos, 7 que puntos tempos, para 5 equipos. Betanzos, Barbadás, que tempos. Pontevedra, Choco e Laracha. O Racing Vilaverde 6 puntos, o Negreira, o Somozas e o Bertamirán 5, o Alondras e o... Pois aí o tedes. E despois tamén teño outra cousa para enseñarvos, antes de que acabe, que sempre traio cousiñas del por si acaso. E teño aquí outra cousa, vamos, que esta é maravilla audiovisual. Mirade, a ver se vos acordades desto, tedes vos que acordar, seguramente, de como era a intro da Liga das Cidades no 2011. Mirade. Da Liga das Cidades. Mirade. Tori. Papam. Aí estaba Óscar Benito. Aí o vedes. Ese é Óscar Benito. Fixadevos como era o plató. Aí está. Óscar Benito. Cando era máis novo que agora, obviamente. Bueno, que xa podemos conectar co plató. E aí vai. Unionista repite con 18 puntos, o Deportivo xa é segundo con 16, os mesmos puntos que o Racing de clasificación da primeira división da Real Federación Española de Fútbol. Mirade que bonito queda, home, non me digades que non. O de descenso, ascenso, playoff de ascenso, os escudos, por favor. E duodécimo con 11 puntos, 3 máis que eses postos de descenso. Pode haber... Na segunda federación tamén falamos unha boa xornada, só unha derrota, a do Coruxo. Aí está. Os resultados, Arousa 1, Navalcarnero 0, Leganés B 1, Bergantiños 1, Moi ben o Arousa, Móstoles moi ben o Arousa, 0, Compostela 1, Marino 1, Pontevedra 3, Llanera 0, Langreo 1, Unión Adarve 1, Palencia 1, Avilés 2, Salamanca 0, Ximnástica Segoviana 0 e Ceares 1, Coruxo 0. Imos con ese partido da Sociedade Deportiva Compostela o que lle faltou nada, moi pouco. É verdade, é que o Compo xogou moi ben, eu estuve vendo na casa antes de subir para a tele empates consecutivos, 5 en total, un partido que se lle complicou moitísimo cando os 5 minutos Guille Torres comete ese erro e fía Javier Oreiro, gol do Barça, gol de Coutinho. Seguramente tiña na cabeza outra posición de Pato Guillén, gol do Barça, gol de Coutinho 3-1, que non estaba na portería, marcou Ansu Fati tamén. Aproveitou no Steven, que marcou o 0-1 e despois tocou monólogo do Compos, monólogo do Compostela de Rodri Veiga. Oportunidades como esta de Primo, como unha despois clarísima Primo como está, de que leva 5 goles xa, creo. Pero a verdade custou ferro. Que leva 5 goles, Primo, se o sabedes por aí, por favor. Bueno, Primo, creo que sí, Primo está ben. Buah, tío, que paradón, que leva de principio de temporada. Que paradón aí abaixo, mima. Creo que o Compostela tivo que facer un traballo grande debido a ese Marino del Luanco que defende moi 5 goles atrás, que xa o vimos con algún equipo galego máis, que non lle gana o equipo galego, pero é moi competitivo, moi difícil de gañarlle. Tuvo moito mérito por a segunda parte, creo que mereceu o Compostela. Aí estamos vendo gol casi que na única oportunidade. Menos mal que sigue a mesma música. Que é unha das grandes especialidades do equipo de Rodri. Aí está o gol de Primo. De Rodri, cambiamos os rótulos. Non a primeira, senón a segunda. Un Primo que está asinando uns números impresionantes, leva marcados 5 goles en 6 partidos. Non xogou todos os partidos, faltou no primeiro. E ademais non marca 3 nun partido despois queda sen marcar, e que vai cambiamos durante varias épocas os rótulos, pero a música sigue sendo a mesma que hai, só que no 2011 que xa que puxen ahora. Ima, esa que fallou, esa que errou aí o Marino cando estaba embarcado en ataque completamente o Compos, mima, e Jimmy
conseguiron salvar a situación. Non iba moi contento o adestrador do Marín. Un partido que creo que fuimos dominadores, pero son que, buenísimos, nos preciosos. faltó ritmo en la primera parte y profundidad en la segunda, ¿no? Creo que la segunda parte... Ese para mellor que a ti, tampouco é difícil, é Loli. Entendo que Loli é da súa. E conoce o meu pasado como porteiro bastante mal. La gasolina y las ideas. Araña de Santa María. Y al final pues pudo pasar de todo. Vamos co seguinte partido, veña. Celebraba o Pontevedra, Pontevedra o seu espectacular, 80 aniversario, parabéns pro club e para todos os seareiros, e non se 3-0, pode moi celebrar ben. un aniversario dunha mellor forma que agasallando os teus afeccionados cunha vitoria cómoda, a primeira da temporada en Pasarón, vitoria por 3-0 diante do Llanera, segundo triunfo consecutivo, realmente eu creo que son E marcaron Charles e dous de Rufo. Como está Rufo? Bueno, a min este gol o que máis me Charles gustou, está además do gol de Charles, é o centro de Brais que me parece dificilísimo. Brais Abelenda. Dificilísimo. Exquisito. O centro. Qué complicado é meter ese centro na cabeza de Charles. E como lle chaman? Rufles ou Rufles. Esta dianteira, porque entre os dous levan marcados 11 goles. 11 goles entre Charles e Rufo, que é garantía de éxito. Eu creo que se o Pontevedra vai collendo velocidade de cruceiro, un equipo para ter moi en conta con estes dous xogadores. Non vire os goles do Pontevedra, Son dous xogadores que na non categoría vire os goles do Pontevedra, que golazos. Falamos a semana pasada de que a victoria que conseguira o Pontevedra podía desatrancar a situación mental na que estaba o equipo. Mira o que pon a xente, señor Inxó. Non son Vivo en Arzúa, pero moito te teño oído na radio e na tele falar do bo porteiro que era un animal, era un animal, o sea, era un animal. Segunda victoria consecutiva por 3-0 e o técnico pide pois que non venga euforia agora. A onde levaches un timiraos? Ah, polo chiste, levaches un timiraos. Vale. Es importantísimo que el equipo vuelva a Ahí está, Ángel Rodríguez, adestrador de Pontevedra. La sigamos teniendo la enchufadas y con ese hambre de hacer goles es fundamental para nosotros. Pero bueno, yo lo tengo muy claro, llevamos 7 partidos, hemos conseguido nada más que 2 victorias, no podemos lanzar las campanas al vuelo, estamos en un proceso de crecimiento como equipo, debemos ir a más, debemos ser más constantes, debemos jugar más minutos bien con balón. A ver, Ángel, a mí fermosísima iniciativa do Arousa con esa camisola rosa e branca que realmente, bueno, para dar visibilidade ao tema do cancro de mama, unha data moi significativa. Ángel, digo que Ángel Rodríguez gaña 3-0. Merece o aplauso. Está dicindo, no, que tal, a ver, Ángel, un pouco de alegría tamén, a vida. A factura final foi fermosísima. Pero sí, moi bonita a cambio do Arousa. No que o Navalcarnero seguramente estese ou estea laiándose. É un pouco raro, o sea, é bonita, é moi bonita. Un partido decidido con esta cabezada pola iniciativa, pero é un pouco raro porque parece como a camiseta vermella esto da Villa do Arousa que desteñiu, non? Como é vermella, así es liquidada, vermella e branca como, non sei, unha cousa un pouco rara. Pero é chula, a min gustame, é bonita. Non sei que tal vistes o Arousa que precisaba gañar sí ou sí, e que viña de 3 partidos sen sumar e... Fixo que tiña que facer. Non vou decir momento complicado, pero facíase necesario. Está un pouco fastidiado, a Lomba, está fastidiado o campo. A mí me gustoume, non? Volver a titularidade de Disney. Terán o bicho este do... O bicho, se alguén o sabe, terán o bicho este do céspede. Pode ser, o fungo este do céspede. Pode ser, nunca se sabe. O Navalcarnero, sí. Creo que a Arousa foi o xusto merecedor da victoria. Estamos vendo esta, por exemplo, de Dani Rodríguez, unha de Ontiveros, triunfo do Arousa, no que acabouse o encontro. Foi o peor partido. A ver, no estuvimos bien en ningún momento. Outro. Yo creo que nos pudo demasiado, ¿verdad? La presión esa de 3 partidos perdidos, 0 goles. Eso creo que por momentos creo que nos desquició un poco, nos desordenamos. Creo que no tiene nada que ver el equipo con, yo creo que a dramatizar. No, tal, non sei que, non sei canto. A ver,
tampouco hai que poñer Cando así. veña xogando o peor partido, eso Claro. creo que sabe... Non está nada mal. Sabe incluso mellor. Bueno, o Bergantiños, Claro. que tamén gañou o seu primeiro que pasa partido aí? a semana pasada no minuto 92 e vai a un campo tan complicado como é o do filial Sí, do señor. Leganés, onde vai a Sí, ser señor. moi difícil gañar e acaba Pero é levando xusto, un triunfo o sea, é por xusto un porque o gol Bergantiños a levaba dous. varios partidos, O 0-1 marcado por pois que Antón non Escobar, gañaba que por se está situacións, expulsión, consolidando como xogadas o desgraciadas, dianteiro titular. e merecía, aí está, e merecía Continúa máis. Jorge Cano e acaba marcando o propio Antón Escobar. Aí está. O Leganés Antón dispuso Escobar, de, a verdade, Xogou- moitas oportunidades, pero xogadorazo aí tamén. estivo Santi Canedo, un dos máis destacados do partido, con estas intervencións para impedir o empate. Bueno, non impediu o empate, aí vimos unha oportunidade moi clara nas botas de Diego García, o empate que chegou no minuto 57 despois dese remate que peta no traveseiro e acaba marcando o capitán Sancris. Que golazo este. E o mellor para o Bergantiños foi que chega o gol do empate, mete trocos Lemos e os Pamba. dous xogadores que entran, Pamba. Reveseiro é o que fai o centro e Yen cual falla o que remata o fondo da rede. Moitas veces, como se pode cambiar un partido dende os trocos? Pois así, participación Mas non se decisiva. pode, eso é a mostra clara de como cambiar un partido cos trocos. Pero gustaríame tamén reforzar eso que Pois diz sí, das ten dúas razón, intervencións señor Ixó, a de Santi, semana que pasada mantiveron gañaron polos o cambios, esta semana Bergantiños no igual, partido, tremendo. Quizás no momento que máis Pero apretaba bueno, o mira, Leganés B. Sí, que foron é o grandes exemplo paradas de de Santi, que sobre fai todo falta anterior, un adestrador. Lemos dependencia. Triunfo E aí está. importantísimo para o Bergantiños. O Coruxo que foi E a única mala nova da xornada a mala nova. foi este resultado. A derrota do Coruxo no campo do Ceares, un Ceares que ten, pois, seu punto forte cando xoga como local, aí neste Claro, campo hai que mirar de pai que campo, arroupado por unha afección moi bulideira, un partido que foi de toma e Afección daca, que bulideira. puido caer para calquera dos dous lados. Como non Son vamos querer a dous Gustavo goles Varela? anulados por Afección fora de xogo. bulideira. A ver quen Carlos di no eso. Ceares, este achiqui Quen di no afección Coruxo. bulideira? Estamos vendo, pasábamos minutos, Mateo Don tiña Gustavo a Varela. oportunidade do 0-1, pero no minuto 77 o que chegou despois deste córner foi o 1-0. Juan Cueto é o que acaba rematando, non na primeira xogada, senón despois de ser rexeite a chegada do dianteiro do Ceares poñendo o 1-0. O Ceares que é un deses equipos que vai a pelexar con todo por evitar o descenso e que este ano, lembren, descenden 5 e poderían ser incluso 6 equipos os que Se é unha baixen de loucura dos categoría. descensos, Tivo a Aarón é unha esta ocasión pasada. clarísima no treito final, Unha tamén tivo Juan pasada. Cueto a posibilidade Que de pasada. conseguir o 2-0. Derrota do Coruxo no campo do Ceares asturiano. Vamos alá. E imos rematar co empate empate do sen Arenteiro a goles ceros. no partido que enfrontou o Arenteiro Sí, no un campo empate, do pero que lle sirve Móstoles. para estar Partido no que en outra promoción de vez, descenso, e non en este descenso. guión xa o vimos durante varias xornadas, o Arenteiro Así foi superior, dispuxo das mellores oportunidades, pero faltalle ese punto de sorte para conseguir levar os partidos. Moitos empates, algunha derrota pola mínima, bueno, o Arenteiro que non acaba de transformar en resultados todo o que fai sobre o terreo de xogo. Mima. Primeiro tempo nas botas de Renan, esta foi a Falta de mellor Javi Paz, pro sí. Móstoles con Exactamente. Alexander, xa na segunda metade unha cabezada de Chupe. Afección bulideira. Porque está ben traballado. Ten que adaptarse a esta categoría Sí. que nova e non lle está... Outro día dixeron na Radio Galega, no Galicia en Goles onte, creo, Ben posicionados. como se chamaba o Pau, esas ocasións, pero da portería. un equipo que a mí me gusta. Hai anos, Estamos e non vendo me acordo. esa ocasión E non me acordo. clarísima de Adrián Cruz, Como que lle chamaban, salvou o porteiro do Móstoles, unha clarísima de Renan Zanelli na primeira metade, unha clarísima de Adrián Cruz Sí, no é que o segundo de tempo, Sile é permaneceu o un Móstoles con este remate un que foi o xogadorazo, traveseiro, que non xogara, empate igual está sen goles, o do Arenteiro. algo tocado. Una pena, pero creo que... A ver qué dice Fran Justi, claro, Hay que felicitar el planteamiento. Yo, todos los que tuvimos la oportunidad de ver nuestros Sí, perdeu o barco. del Móstoles en Creo que foi casa, a primeira derrota da temporada, me es parece. un equipo que es muy agresivo, que le gusta defender hacia adelante, le gusta pisar mucho campo contrario y creo que hoy hemos conseguido que lo hiciesen poco. En líneas generales creo que hemos hecho un muy buen partido. Moi ben, Fran Está Justi. todo moi apertado nesta segunda federación, ímolo ver de seguida na clasificación. Aí vai a clasificación.
por arriba. Fíjense, Unión Adarve 14, Avilés 13, Segoviana 12, está todo apelotonado. Esa é verdade, mereces un timiraos. Pontevedra, Langreo, Palencia, Arousa e Bergantiños. 8 puntos ten o Leganés B e xa en postos de descenso con 7 puntos, o Marino está fora, nese posto de playoff o Arenteiro e en descenso Coruxo, Ceares e Navalcarnero. Bueno, pero están aí todos, está está apretadísimo isto, é unha pasada. Vamos ca promoción. O Coruxo, dámolo a semana que ven. Pam, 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 pam. Para. Arriba, que están abrindo de novo as discotecas. Vamos aí, musicote para abrir as discotecas. Nós tamén non xogo. Veña, vámonos arriba. Espiñedo, Aceiroas e Pardellas. Vamos. Os galegos nun puño. Vamos. Vamos, vamos pa Luna, a Pontevedra, vamos pa Luna. Arenteiro, Leganés B, Bergantiños, Palencia, Coruxo, Salamanca, sábado 23 na G2 e na web da CRTV. Como sempre, un feixe de partidos os que veremos na G2 e na nosa páxina web a vindeira fin de semana nesta segunda federación. E rematamos o repaso ao fútbol galego co que aconteceu na Dame esa vitoria do Arzúa. Dame esa victoria do Arzúa. Resultados, Silva 5, Estradense 0, da xornada, Arnoia un Rápido de Bouzas 2, Arzúa 2, Vilalbés 1, Somozas 2, Noia 0, Alondras 2, Viveiro 0, Barco 1, Polvorín 3, Juvenil de Ponteareas 2, Choco 0, e Sofán 1, Ourense Clube de Fútbol 4, descansou o Fabril. 7 xornadas, creo que iban. 7 xornadas, sen tempo non é. Tivemos partidos, cubrimos 4 e en todos houbo goles e ademais moitos goles. Comezamos por non sei se chamarlle sorpresa da primeira derrota da temporada do Barco na súa casa, pero é que contra un Polvorín que está deixando moi boas sensacións. E iso que o Barco se adiantou aos 5 minutos con este tanto de Duque. É que o Polvorín ten un equipazo, é que tampouco podemos dicir que foi unha sorpresa porque o primeiro gol de penalti, David Rojo. No. Eses xogadores que asinou o Polvorín para dar o punto de veteranía, Rojo e Alex Ramos, dando resultados, tanto de Rojo de penalti. Foi anulado un gol ao Barco por posición de fora de xogo. E despois vai a chegar o 1-2 a prol do Polvorín, anotado para o propio Rojo. A saída desta falta, hai un despexe aí que queda demasiado curto e por aí aparece Rojo para poñer o 1-2. Decisiva, atragada que molesta a acción do porteiro. Decisiva. Xa no último minuto. Que lle pasa ao xogo que non dá arrancada? Pois pásalle que está ben fastidiado. Que anota está ben fastidiado. O definitivo 1-3. Triunfo do Polvorín diante dun equipo que até o de agora anda mirando o xogo de Lure. O Choco está vendo o xogo. Dios, como estás, señorín xogo? Como estás, Podemos considerar o Juvenil de Ponteareas. Home, non hai que gane na casa. Marcha triunfal. Nos partidos da casa non adoita fallar. Impúxose por 2-0 diante do Choco e cun protagonista, Carlos Cora, que marcara, non sei se lembrades, 2 goles na última victoria na casa contra o Viveiro e volveu a facer dobrete neste partido contra o Choco. Fixo 1-0, despois que oportunidade tivo o Choco para empatar. Maceira, na área pequena, rematou alto. Non é que teña o campo moi ben tampouco, o Ponteareas. O 2-0 nesta xogada, bueno, mérito para quen lle pon o pase, porque Cora eu pensei que lle dera mal. Despois verémolo na clasificación, pero é que o Juvenil está, pese a ser un recén ascendido, moi arriba. Aí está o Municipal do Viso. Primeiro triunfo da temporada do Arzúa diante do Racing Vilalbés. Mira como chega Enjamio. Paca, con ese remate de Enjamio. Pa dentro. Isto considerades que está traballado? Sí. Home, claro, non vai estar. Iso é estrategia pura e dura. Fai un movimento desde atrás. Estrategia do queixo mecánico. Por sorpresa, minuto 14. Eso foi no 14 e no 15. Mira pai. Mira pai. É que defensivamente somos brandísimos, pero bueno. Beirolo e a rede. É o que hai. Pero aí estaba Chiño, mira que pasa, mira que bonito. Ah, non, esta non é, equivoquei. Salva Christopher. Esta sí que é. Mira que pasa, mira Chiño, taca, gol. Vamos. Tanto de Chiño que supón o primeiro triunfo do Arzúa esta temporada. Na xornada 7. Estaba aí abaixo, Sí.
E acabamos o repaso tamén con 3 goles na vitoria do Rápido de Bouzas no contra campo Arnoia. Arnoia. Unha vitoria na que o Rápido tivo que suar porque foi na Queixeira. Conseguiu adiantarse no marcador. Unha acción embarullada que acaba, eu creo que foi Rucho, o último en tocar. Esa tamén está traballada. Sí. O pemento doente. Hai que estar aí para meter. Hai que estar aí. Hai que pelexar. Además, son moitos os que teñen que estar aí. O pemento doente. Eu creo que toca lamelas, bueno, tíranse todos polo balón. A fe tamén se traballa. Sí, bueno, pois a convicción. Marcou Rucho o 1-0. Empatou nun disparo dende fora de área. Javi Otero tocou un defensa e despistou o porteiro local. Fixadevos que oportunidade vai a ter o Arnoia, o propio Rucho, para poñer o 2-1, case que a porta baleira acaba rematando fora. E o que non perdoa é Pablo Lede. Despois deste rexeite, a volea de Lede, aí entre unha morea de pernas, que acaba anotando o 1-2. Triunfo traballado do Rápido. Que bo gol, que bo gol. Está un pouco tamén levantado, Queixeira, ou é E cousa despois de miña. vermos os partidos, vemos a Aí clasificación está. con troco de líder, o Somozas pasa a ser o novo líder, 16 puntos os mesmos que o Barco, o Polvorín e o Xuvenil de Ponteareas, tamén están moi arriba con 13 puntos. E o Arnoia empatou o Artúa. Cun partido menos por eses descansos. Nesos partidos que hai que gañar eses. Teñen 11, Silveno e a 10, Ourense Clube de Fútbol 9, con 8 Alondras e Racing Vilalbés, 7 pro Estradense, 6 Viveiro, 5 Arzúa e abaixo 4 Choco, 2 Arnoia e 2 Sofá. Os recén ascendidos os que lle está custando collerlle o pulso á competición. Bueno, eso sempre pasa. Isto como empeza, veremos como acaba. Efectivamente, queda moitísimo por diante. Moito. Anda que non vas contar fútbol galego, tío, esta temporada. Con todo o que temos. Como estás, cos chistes, señorín Xo. Mima, como estás, Veña, vamos a entrar no semana con Gustavo Varela e o seu sempre espectacular repaso ao fútbol galego nesas 3 categorías, primeira, segunda, terceira federación. Compro agora volver con Fran Cañotas, bueno, pois para que nos diga un poquinho pois esas respostas das que estábamos pendentes por parte dos enxogueiros ou o que el queira, que para iso é Cañotas. Que nos contas, Fran? Abrín o melón das cores novas do enxogo da identidade corporativa e isto foi, de repente, sabes, aquí empezou a opinar todo o mundo sobre as novas cores, pero apuntou un enxogueiro que me deixou moi sorprendido e tiña razón, díxome, cambiar as cores corporativas, sí, pero a música sigue sendo a mesma de hai moitos anos, e ten razón, a música ainda non a cambiamos, temos que darlle un repaso a ver se a podemos mellorar, porque lle puxen a xente aquí algunha intro da Liga das Cidades, así do ano 2011, 2012, eran todas a mesma música. Entonces tamén lle tenemos que dar un repaso á música. Imos que as preguntas que facíamos, a primeira sabedes que era sobre o Celta, sobre Aspas, como está o dianteiro de Moaña, o emblema do celtismo, pois lemos as preguntas que nos puxastes. Por exemplo, Michel Michael Vigo que di, mal, moi mal. Seguinte pregunta, mira que ben o respondeu. Ya que nos di, para min algo floxo en global, o equipo ten que mellorar moitísimo para empezar a triunfar e sumar con máis ganas, máis sudor para a camiseta que levan encima. Saúdos cordiais a Timi desde Viveiro e a todo o equipo. Este é Jack, que é un gran fan do enxogo e ademais gran fan de Timi, sempre lle manda saúdos. E hai unha pregunta para Mosqui, di Ramona do Curral. Gustaríame preguntarlle a Mosqui se lle parece normal a posición que ocupa o Celta cando defende xogadas a balón parado que aproveitan os rivais para colgar o área. Hai algo positivo en defender a altura do punto do penal? Non se meten demasiado atrás? Eu non o entendo. Mosqui, esa pregunta é para ti. A ver, aí depende de como ti queras defender, primeiro a defensa que faz, e segundo onde están os rivais. Si te metes moi atrás e os rivais están fora da área, estás mal, tes que salir fora. Hai equipos que por estadísticas ou por seguridade se meten sempre atrás e dá igual, e hai equipos que xogan con esas dúas cousas. O importante é que non che fagan gol. Xa, normalmente é o importante. Hai que dar resposta de Mosqui para Ramón do Curral e continuamos falando. Sí, que non é o forte do Celta nin en ataque Murillo é o único que se salva, en defensa non é o forte do Celta tamén defendelas, non? Bueno, a ver se vai mellorando nas próximas semanas. Continuamos con máis respostas sobre a primeira e a segunda federación, pois preguntábamos se están collendo pulso á categoría os equipos galegos, que, como vedes, só hai un en descenso e en promoción de descenso están subindo tamén posicións na segunda federación. Imos que as respostas. Sí, agora os equipos están collendo a forma e veránse partidos moi igualados, dicíanos a de Lavadores. O Gendorp
non sei se direi ben, di en líneas xerais son competicións moi igualadas. Esta semana todo moi ben, pero a semana que ven pode ser o contrario. Van polo bo camiño. Grandes retransmisións, por certo, de Víctor Sayáns. Un saúdo, así que un saúdo para o compañeiro Víctor. La Chusa te pinxo, parece que sí. Bueno, o Coruxo ten que espabilar, espero que o Pontevedra siga nesa onda. Ramón do Curral, que nos di, coido que sí, aposto unha carreta de leña a que non descende ningún galego esta temporada, nin en primeira nin en segunda federación. E José Pedreira que di, uns mellor que outros, agardo que se asenten e que vayan para adiante. Bueno, eu acepto ya a aposta, que se aposta unha carreta de leña, se perde que me atraia, que falta fai no inverno, fai moito frío en Arzúa. Non será para tanto. Bueno, porque temos calefacción na casa, senón había estarte ali. Expectantes quedamos, Fran, para que esta semana nos anuncies ese convidado para o vindeiro domingo, estaremos atentos ao Twitch. Ainda andamos negociando, estamos en negociacións, isto é moi complicado, Óscar Benito, estamos en negociacións, pero anunciarémolo na maior brevidade posible. Perfecto, Fran, pois nada, moitas grazas e pasa unha fantástica semana. Igualmente, un saúdo a todos. Ata aquí esta conexión con Fran e o seu en Showwich, agora chega a agenda do fútbol profesional e da primeira división. O mar grande. Ai, ahora xa non podemos, ves a primeira división. Ai, Dios, quítate, aí, home, quítate. Ai, que grande o noso queridísimo Óscar Benito e os queridísimos compañeiros do InShow que están aquí a nada, a uns metriños de min. Bueno, rapazas, moitísimas grazas por estar un día máis. Vexo por aquí comentarios. Que che parece Jorge Queiruga, do Arzúa? Ese é un animal. É un central como unha copa dun pino. A pena que ahora está mancado, que rompeu o ligamento, pero é un animal. O sea, a mí pareceme moi bo. De feito, non sei como non quixo quedar o Compostela con ele este ano, pero mellor pa nós, que nos fai falta defensa, e a ver se recupera pronto. A ver se recupera pronto Queiruga e pode estar connosco dentro de uns meses. Como pronto. Bueno, que moitísimas grazas, de verdade, por estar aí outra semana máis. Anunciaremos quen ven a semana que ven, ainda non o temos claro, pero anunciaremos quen ven a semana que ven, e xa sabedes que podedes ir deixando tamén as vosas preguntas nas redes, que vamos estar bombardeando co invitado ou invitada, así que nada, moitos bicos para vos. Agora quedades coa primeira e a segunda división do Enxogo, tanto na tele como na web, vai vos quedar por aquí a ligazón, vai na poñer o señor Enxogo, por aquí, aí está, todos para o sofá, hasta aquí, todos para o sofá, a ver o Enxogo da Televisión de Galicia. Eu agora mesmo vou desconectar e xa me poño a velo para ver o resumo do Lugo e do Celta. Moitísimas gracias, de verdade, que bonitas cores. Que bonitas cores, mirade que bonitas son, que me despido emocionado das cores. Fixádevos. Adiós. Soñando, iros cantando, correndo, xogando, chorando. Xa sai o equipo, sufrimos contigo, comeza o partido xa.